Grazas, presidente. Por parte da Alternativa Galega, imos darlle o noso apoio, como non podía ser de outra maneira, esta proposición non de lei. Porque si hai algo claro, que os abusos de Audasa veñen de antigo. E que ademais esos abusos veñen de antigo porque necesitan, para que esa situación se dea, da complicidade do Goberno Central e da Xunta. Que ano tras ano saen a prensa dicindo que van a exixir a concesionaria non sei o que, que van a reclamar as competencias, que van a sancionar, pero que seguimos na mesma situación. Temos a autoestrada máis cara do Estado e o servicio máis deficiente. E cada día que vai pasando é máis deficiente. Non teñen Beira Vías en gran parte do trasiecto, tacho de fochas, hai bolsas de agua constantemente estos días de chuvia. É un peligro vir por esa autoestrada porque frenan as bolsas de agua que se están poñendo, pero ademais dun país e con un goberno que tampouco aposta polo transporte público colectivo. Renunciou a un tren de cercanías para moverse polo noso país, desactivou totalmente toda a conexión entre as nosas vilas. E, ademais, por exemplo, na Ría de Vigo, que sería fundamental o transporte de ría, o Partido Popular, en vez de fomentar o transporte de ría, vai ampliar unha ponte de Rande que ninguén quere que amplíe a ponte de Rande, pero se trata de darlle, desde logo, máis negocio a Audasa. Pero, como decía, este problema ven de antigo. No ano 2009, Galiza leva Audasa a Suízo, polas condutores atrapados, los vehículos seguiron facendo unha autoestrada despois de 3 horas de colapso. 4 kilómetros, outras noticias, antes de chegar a orde de colapso na autoestrada. La Xunta pedirá a Audasa que resolva a retención das cabinas de peaxes. Reclamará a Fomento que controle as colas. Ano 2010, coa chegada do verán, os usuarios das autoestradas galegas teñen que sufrir unha dobre peaxe. A tarifa e as retencións. Ano 2011, subo peaxe 2009, a pesar de que siguen as retencións. Ano 2012, las retencións de varios minutos se produxeron porque só había unha cabina. Ano 2012 tamén, la Xunta se ha dirixido ao Goberno Central para protestar por as colas de coches. Ano 2013, novas retencións nos acceso ás playas da AP9. A Xunta pide a transferencia da AP9 ao Ministerio de Fomento, recoñece que a autoestrada máis cara de España para os transportes pesados, a segunda máis cara para os autoglixeiros e a terceira para vehículos de segunda categoría. Tampouco se fixo nada. Ano 2014, volvemos. A Xunta volve a decir que vai reclamar. Nos están tomando pelo. Todos os anos, a mesma noticia na prensa. Todos os anos, as mesmas retencións nas peaxes. Todos os anos, a mesmo fracaso con Audasa. Volven un ano máis este ano a contarnos que van a pedir. Déixense de promesas falsas e actúen sobre Audasa. Sabe que está pasando? Que está reducindo plantilla vostedes o consinten como consintan sempre, porque para vostedes a destrución de emprego non é un problema do goberno. É un problema dos traballadores. O goberno non lle importa. E así Audasa, no ano 2013, pechou con 231 personas, cando no ano 2004 tiña 291. É dicir, en este momento, en ano 2013, Audasa tiña 9 personas contratadas menos que no ano 1996, gracias ao goberno da Xunta. Pero os ingresos sí que aumentan. Permite que sigan aumentando os ingresos e que baixen os servicios, que sigan pechando cabinas e que poñan e que insistan e que Audasa se atreva a decir que vai a seguir poñendo cabinas desas de autopago cando os usuarios non as usan. E permite que se forma escolas e a Xunta lle consinte que pechen as peaxes, as cabinas das peaxes que teñen persoas. Porque ademais se utilizan despois a xente que está nas cabinas para mover o tráfico cando teñen un colapso. Por lo tanto, son vostedes cómplices do que está ocurrindo con Audasa. E, por lo tanto, se lles exixe por parte, non xa ni do BDG, ni por parte do Parlamento, o pobo galego lles exixe que poñan xa un plan para a recuperación da Audasa e que esa que pide
impidan a transferencia das competencias e poñan a Ourense libre de peaxe, porque a única vía que temos entre o norte e o sur deste país que vertebra as principais cidades do país. É o motor que ten que mover este país e vostedes están deixando a este país sin vías de comunicación e sin medios de comunicación colectivos que den resposta ás necesidades industriais e ás necesidades das persoas. Nada máis.